deu as cifras dos resultados de solicitudes e de constitución de estas sociedades. E o balance é o seguinte: 2013, unha solicitude; no 2014, tres solicitudes e dúas constituídas; e no 2015, cinco solicitudes. Son nove en total e dúas constituídas. Ese é o balance. Hoxe non falou da superficie, pero cando nos contestou a nós, sí que falou da superficie, unha superficie insignificante. Nós creemos que, honestamente, polo menos o que debería de llevar a reflexión do goberno da Xunta de Galicia é a efectuar as modificacións que aconsellen os expertos independentes que están a falar dunha serie de eivas que impiden o desenvolvemento destas sociedades. Unha delas fundamental é a fiscalidade. Fiscalidade que perxudica o propietario frente á súa situación como propietario individual. Hai estudios que din que a fiscalidade dentro dunha software significa o 33%, frente a unha fiscalidade media do 8,6% do propietario individual. É evidente que iso é un atranco. Os datos falan de que non, de que fracasou a implantación da software, e habería que facer un balance de por que fracasou, porque si consideramos que é aceptable o resultado de nove solicitudes e só dúas constituídas en tres anos, entón como se valora o feito de que cando se publicou o decreto da SUXFOR, Unidades de Xestión Forestal, no ano 2008, decreto 101/2008, en menos de un ano se presentaron 45 solicitudes. 45 solicitudes formuladas voluntariamente polos propietarios destas unidades de xestión. Non se crearon, iniciáronse obras porque o Partido Popular, unha vez que chegou ao goberno, paralizou dun xeito moi sectario o procedemento destas unidades de xestión forestal, paralizou perxudicando a moitos propietarios do monte, e dun xeito sectario, digo, e sempre recordo que nas políticas do monte e nas políticas do agro non son políticas de terra queimada o sectarismo, porque se necesitan amplos consensos, non se necesita a política de ou estás comigo ou contra min, e non ten sentido ningún facer os debates sobre a suposta bondade, maldade absoluta das dúas figuras. Non ten. Parten as dúas figuras do mesmo análise. Do mesmo análise de país, que con este país do ano 2015 ou do ano 2008, do século XXI, existe minifundismo da propiedade privada forestal que puido ter sentido noutro modelo, abandono do monte e da súa xestión, elevado risco de incendios, etc. Por tanto, compre fomentar eficazmente a xestión conxunta do monte, sen que necesariamente se cambie as infraestructuras, as propiedades, os lindes, sino a xestión conxunta, para darlle viabilidade ao monte galego. Existe tamén a necesidade de facer un traballo fondo de moitos parcelas de monte que nisiquiera son parcelas de propietario coñecido, de que non están ben catastradas, etc. etc. Ben, parten do mismo análisis, pero son dúas ferramentas moi diferentes. Creemos que as SUXFOR foron feitas en contraposición da SUXFOR, e hoxe non vamos a debatir sobre se unha é mellor que outra. Eu, evidentemente, valoro moi positivamente cando se crearon a SUXFOR. Foron unha ferramenta ambiciosa na búsqueda dese objetivo, que daba participación social, que tiña un enfoque moito máis integral e non só de mercado, que era un instrumento tanto para a valorización do monte como tamén a loita contra os incendios, pero a nosa proposta parte do principio de que temos que facer políticas no monte, que necesita políticas de horizonte de 25 anos integradoras. Incluso só dendo punto de vista de que hai 45 proxectos paralizados, dos que só moi poucos se trataron de conducir cara a SUXFOR, porque moita xente que entrou na SUXFOR, porque ten un contra do que decía o señor Juárez. Sí que a SUXFOR parten de modelos moi practicados en Galicia. O contrario, a SUXFOR sí que son esas
que temos que adaptar a nosa mentalidade. Home, eu creo que as leis tamén se deben de adaptar algo á mentalidade que temos. E en, no rural galego e no monte galego temos moita experiencia de xestión en común. É mentira que vai en contra da nosa idiosincrasia. É mentira, ao contrario, a SL no monte sí que vai en contra da nosa idiosincrasia. A xestión, a través dunha asamblea e unha xunta rectora, témolo ensayado en múltiples experiencias, tanto no monte como no resto. Por lo tanto, sí que se adaptaban. E despois, faime gracia moito o tema de decir hoxe, da obligatoriedade forzosa de entrar na USFOR, cando acabamos de pasar polo Parlamento a Lei de Mellora de Estrutura Agraria, que fai exactamente o mismo. A Lei de Mellora de Estrutura Agraria di que se hai un 70% de propietarios que queren facer unha reestructuración parcelaria, o resto ten que facer a reestructuración parcelaria. E isto levantou moitas críticas por parte do Partido Popular e dixo que nos viñan a quitar as terras, en absoluto. O asúsforo que decían era a xestión. Cando houbera un porcentaxe de propietarios que se puxeran de acordo, os outros tiñan o que aceptar, evidentemente. Igual que nesta lei de mellora estrutura agraria, se hai unha porcentaxe de propietarios que solicitan, tamén selle, en palabras do Partido Popular, se forza aos outros propietarios a entrar na reestructuración, como ten que ser, porque hai que respetar a función social, porque por moita propiedade privada que sexa, unha persoa non pode ter abandonado o monte e que todos teñamos que sufragar os incendios que poden ocurrir neses montes. Por tanto, deixémonos de demagoxas. Eso, o de forzar a xente a entrar nos instrumentos de xestión, hai no na Lei de Mellora Estrutura Agraria, hai nos instrumentos urbanísticos tamén, cando hai un porcentaxe tamén de propietarios dunha zona urbanizable, tamén teñen que entrar, polo tanto, menos demagoxa que un instrumento utilizado, porque nas políticas se conxuga a propiedade privada ca función social, e evidentemente a propiedade privada ten algunhas limitacións, e no monte hai que poñerlle limitacións, porque senón estamos pagando 100 millóns de euros dos orzamentos públicos en extinción de incendios, e habería que falar entón daquela do copago, de que cada un pague en función dos metros cuadrados que teña, porque senón é imposible de xestionar un monte donde un pequeno número de propietarios pode obstruir a realización de políticas de valorización do monte. Eso non se pode permitir tampouco. Por tanto, nos decímolo claro. E, por último, eso, pois, nos o que pedimos é que se faga un decreto que posibilite, non estamos pedindo que se retiren a SOFOR, sino que se compatibilice as dúas figuras e que sea a propia xente a que escolla cal é a figura que máis se convén. Nada máis e moitas.